Cheo absoluto no Coliseo Noela para coller o acto de presentación da candidatura do Noia. Despois de 2 legislaturas, a formación liderada por Marisol Villar concorrerá a estes comicios con aspiracións novas, medrar e acadar máis dos 2 edís que actualmente ten na corporación municipal. Gustaríame que reflexionarades un pouco a veces no que significa a palabra voto. Porque a veces nos rodea xente de, bueno, total, salen os de sempre, total, son todos iguales, eu xa non vou ir a votar. Mira, o voto é a cousa máis importante da que pode presumir un ciudadano. É a cousa máis importante porque é de un, e nadie lle poden obligar a facer nada, e con ese voto podes cambiar o futuro voso, o da vosa xente maior, sobre todo os que veñen atrás, os dos vosos rapaces e os dos vosos fillos. Por iso vos pido que pensemos nas mans de quen queremos ter o Concello. Precisamente en base ao traballo feito durante estes anos nas áreas nas que o Noia tivo competencias de goberno, a formación preséntase como a mellor opción para gobernar, cun único interese, dar resposta ás necesidades dos noieses. Hoxe non é o día dos grandes discursos, de programas, eso máis adiante. Hoxe é o día das persoas, da confianza, de mirarvos aos ollos e dicirvos que nunca mentín, que nunca o vou a facer, que son a mesma Marisol de sempre, que non me gustan os despachos, sabédelo moi ben, gústame estar entre vós, intentando solucionar os problemas dos veciños. Que, ademais, para min, xa é un éxito estar no punto de salida desta carreira, porque sabemos o que somos. Somos un partido moi pequeno, pero non vos olvidedes que algún día David venceu a Goliat, que algún día os pequenos fixéronse grandes e algún día nos vai a tocar gobernar e, queridos veciños, estou preparada. Estamos preparados. A lista do Noia presenta unha ampla diversidade, con persoas pertencentes a distintos sectores. Como nomes fortes desa lista aparecen José Pérez, que volverá a repetir como número 2, José Luis Botana e Mónica González, esta última que volve á primeira liña política, irán de número 3 e número 4 respectivamente. Nos postos 5 e 6, Samuel Arufe e Óscar Gómez, mentres que Liliana Gómez, Pilar Blanco, María del Carme Pérez e Antón Freire completan os 10 primeiros postos da candidatura.